Ola e benvidas e benvidos a todos. Hoxe imos mergullarnos nunha guía super práctica para o profesorado. Imos ver como crear contido audiovisual que sexa atractivo e profesional usando Clipchamp. É unha oportunidade xenial para darle un pulo incrível ao noso material de aula. A ver, a pregunta que seguro que moitos e moitas vos fixestes algunha vez é esta. Como podemos crear vídeos de calidade deses que enganchan sen ter que pelexar con programas complicadísimos ou facer un investimento enorme? Parece un reto, verdad? Pues aquí está a respuesta. A solución chámase Clipchamp e preséntase como a ferramenta ideal. Por qué? Pois porque combina tres características clave que o fan perfecto para o entorno educativo. É doado de usar, non custa un peso e ten toda a potencia que necesitamos para conseguir resultados profesionais. Aquí tedes a nosa folla de ruta de hoxe. Primeiro, imos entender por que Clipchamp é a nova ferramenta aliada do profesorado. Despois, veremos que editar é tan simple como seguir tres pasiños. Logo, afondaremos na maxia da pantalla verde e daremos unha guía para dominala. E para rematar, veremos como exportar e compartir as nosas creacións. Imos aló? Veña, comezamos coa primeira sección. Imos ver que é exactamente Clipchamp e por que se está a converter nun recurso fundamental para docentes de todo o mundo. Entón, que é Clipchamp? Pois mirade, é nin máis nin menos que o editor de vídeo oficial de Microsoft. Xa ven integrado en Windows 11, pero o mellor de todo é que tamén se pode acceder dende calquera navegador web. E que significa isto? Pois que non hai que instalar absolutamente nada. Isto faino accesible en calquera ordenador, xa sexa na casa ou no centro. E por que é unha opción tan boa para a aula? Pois mirade, primeiro, a súa interface é super intuitiva. Está pensada para que calquera, aínda sen ter idea de edición, poida comenzar a crear. Segundo, intégrase perfectamente con todo o que xa usamos, como o noso ordenador ou a nube, sexa o OneDrive ou Google Drive. E terceiro, e lo máis importante, permítenos transformar as nosas ideas en conteúdo educativo de alta calidade. Pasamos agora á parte práctica. A ver, a edición de vídeo pode soar intimidante, pero imos ver como Clipchamp o simplifica todo nun proceso de só 3 pasos. Xa veredes que é moito máis doado do que parece. O primeiro paso é tan simple como acceder. Ben abrindo a aplicación se a tedes ou indo á súa páxina web. O segundo, importar os materiais, os vídeos que gravamos, as imaxes que queremos usar, a música, o que sexa. E o terceiro, organizar. Só hai que arrastrar eses arquivos á liña de tempo e xa podemos comezar a construir a nosa historia. E esta imaxe que vedes é o corazón de calquera editor de vídeo, a liña de tempo. Non é máis que un espazo visual onde poñemos os nosos clips en orde, decidimos canto duran e onde comeza un e acaba o outro. Imos e o noso lenzo para contar a historia. Unha vez que temos os clips na liña de tempo, podemos usar as ferramentas básicas. Podemos recortar as partes que non nos interesan, engadir títulos para explicar conceptos ou usar transicións suaves entre escenas para que o resultado sexa moito máis profesional e agradable de ver. Agora sí, imos co prato forte. Unha técnica que parece sacada dun estudio de cine, pero que, como ides ver, podemos usar facilmente na nosa aula. Falamos, como non, da maxia da pantalla verde, ou o que técnicamente se coñece como efecto croma. E en que consiste exactamente? Pois é unha técnica audiovisual que, basicamente, elimina digitalmente un fondo dunha cor uniforme, case sempre verde, e permítenos poñer no seu lugar calquera outra imaxe ou vídeo que queiramos. As posibilidades creativas son, literalmente, infinitas. Ollo, que isto non é ningunha novidade. É a mesma técnica que se usa en Hollywood para crear eses efectos especiais espectaculares ou nos informativos da tele para poñer os mapas do tempo detrás da persoa que presenta. A diferenza é que agora esa tecnoloxía témola ao alcance da man. E aquí vai un dato curioso. Por que se usa casi sempre o verde? Pois ten a súa lógica. A razón é que o verde é a cor que máis se afasta dos tons da pel humana. Isto permite que o programa o elimine de forma limpa sin afectar por erro á persoa que está diante da cámara. Intelixente, non? Vale, agora que xa sabemos que é e por que funciona, imos ao detalle. Imos ver paso a paso como podemos aplicar o efecto croma directamente en Clipchamp. Aquí o fundamental, e creo que vos quededes con isto, é entender como funcionan as capas. Primeiro importamos o noso vídeo grabado co fondo verde. Despois, se isto é clave, arrastrámolo á pista de arriba da liña de tempo. E por último, na pista de abaixo, colocamos a imaxe ou vídeo que queremos que sexa o noso novo fondo. É como un sándwich.
Coas capas xa no seu sitio, o proceso é do máis sinxelo. Facemos clic no vídeo da pantalla verde, o que está na capa de arriba. No menú que aparece á dereita, buscamos o panel de efectos. E ali dentro, simplemente activamos o filtro chamado pantalla verde. E, listo, o programa falla máis xa. Despois podemos axustar un pouco a tolerancia para perfeccionar os bordes. Iso sí, para que o resultado sexa perfecto, a calidade da grabación orixinal é moi importante. O primeiro consello é a iluminación. Hai que intentar iluminar o fondo verde de maneira uniforme. As sombras son o noso principal inimigo, porque crean diferentes tons de verde que confunden o programa. Segundo consello, a superficie. O noso fondo verde ten que estar o máis liso e tenso posible. Cada engurra crea unha pequena sombra e, como xa dixemos, as sombras complican moitísimo o proceso de eliminación digital. Unha tea ben estirada ou unha cartolina funcionan de maravilla. E o terceiro consello, que é casi un clásico, pero super importante. Hai que evitar levar roupa ou obxetos verdes. Se levamos unha camisa verde diante dun fondo verde, o programa non vai distinguir e fará que a nosa camisa tamén desapareza, creando un efecto de invisibilidade que, normalmente, non queremos. Moi ben, pois imos por a recta final. Unha vez que a nosa edición está rematada e o efecto croma aplicado, só nos queda o último paso: preparar o vídeo para poder compartilo coa noso alumnado. O proceso final tamén é moi simple. Primeiro, e isto é fundamental, facer unha vista previa completa para asegurarnos de que todo está como queremos. Despois, prememos o botón de exportar e escollemos a calidade. Eu recomendo sempre 1080p para unha boa definición. E por último, unha vez procesado, podemos descargar o fixeiro ou compartilo directamente nas nosas plataformas educativas. Así que, ahora, o punto crucial é poñerse mans á obra. A mellor forma de aprender é practicando, non hai outra. Recomendo empezar aplicando o efecto croma paso a paso, probar con distintos fondos para ver as posibilidades e non ter medo de experimentar engadindo textos e outros elementos para facer o vídeo aínda máis voso. E rematamos con esta pregunta, que vai máis aló da ferramenta. Porque ao final, o importante non é a tecnoloxía en sí, senón o que podemos facer con ela. Con estas técnicas podemos levar o noso alumnado a calquera lugar, a cualquera época, sen movernos da aula. Así que a pregunta queda no aire: que mundos imos crear?